Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, teño que dicirvos que o que ven sendo o flemón do episodio anterior, polo que sexa, para min pasaron 7 días, segue igual. Porque sei que hai xente que se preocupa pola saúde da xente da radio, Moita xente e do podcast. A xente que escoita a radio e o podcast, é xente que se e a xente que ve o vídeo podcast, sobre todo. Que ve, porque a través da radio non se nota o flemón, que é o bo que ti falas prácticamente normal. Se fose moi grande o toyo falando a xente diría que está facendo voces, non, outra vez, non. Ou se fora ou se fora un flema inglesa estarías falando de outra maneira, claro. Sí, pero a mí a flema parece de mal gusto. Non había caravana. Claro. Iso é a miña imitación de Doña Croqueta, que a que me aupou os primeiros lugares da imitación do mundo. Quería facer de Juanito Navarro tamén, pero saíame igual. Doña Croqueta e a zarzuela son dúas cousas que teñen que volver. Sí, bueno. Rebuteadas. É máis doado. Agora a imitación de John Derrick. Sí, tamén. Bueno, estamos no programa número centésimo 73º. Sí. Nada, que dime Pini, vais a apagar a pantalla da televisión? Digo, non te preocupes, pon a sintonía e xa arranxo eu agora, que comeza un novo Como que non? Ves? E a xente non notou que me levantei, que fun a pagar. Sabes por que non o notou? Sabes por que non o notou ninguén? Por que? Porque estiven eu bailando. Vale, ves? Claro. Estivemos facendo a 13 e 14. Estaba xente distraída. Sí. Que xa sabes que a semana pasada non pude, bueno, no último programa non estive. Sí, Pero no último episodio. O anterior. Sí, O sea, nin boas noites, nin bons días, A nin... xente xa me coñece. Claro que sí, pois daquela... Apágalle o micro por falta de humildade. No, perdón, É que é importante. Pero perdón, Fernando, que te corrixa, pero si tes que facer unha entrada no como que non, ten que ser unha entrada canónica, ten que ser dicindo ¡Aplauso para min! ¡Aplauso para min! ¡Bravo! ¡Aplauso para min! Bueno, antes de que fales nada, non fales nada, que non podes falar porque non presentei. É que é importante. Pero non presentei aínda ao noso convidado Pedro antes, Pablo. porque senón non vai a comprender. Pedro Pablo, non che vou presentar, non te preocupes. Que tal, como estades? Non te presento, non. Pero non me saúdo tampouco. Non podes falar aínda, non, isto é así. A ver, Aplauso para min, entón. ¡Bravo! aí, mira, que xa estou, non se dixo aquí. Sí. Pregunto eu, falta unha semana e xa non se di como que non a coro. En parece eu como guardián No, do pero libro de estilo. a ver, non faltas unha semana. Xa che dixen outro día que como cada vez que os demais falamos, ti estás pensando a ver que vas dicir para ser levamos 7 programas en dicir como que non a coro, 7 programas. Sí, 7 programas, pero bueno, tío, teu. Da paso, Carlos, a sintonía. Apaga o micro por non estar atento ao programa que levamos 7 episodios 7 episodios de forma canónica, como manda o libro de estilo da 5G. 8 con este. Dando paso, Carlos, a sintonía, dicindo, como que non? Entra a sintonía. Hai algún ¿cómo que momento, non? hai algún momento no que Frank non este comendo? No, tampouco, no. Sabes como fai, Carlón? O como que non? Como que non? Come que non. O meu momento Bud Spencer. Come que non. A ver, Fran está Por moi certo, canso. riquísimas as berlinas recheas de mermelada. Son as que me sobraron do episodio anterior. É unha fantasía. Están un pouco revenidas. Gracias por recomendalas, Pepe. Sí. Fantasía Bueno, imos empezar o programa. Hoxe temos moitísimas cousas por diante. Temos agora sí. Pero hoxe solo, A Pedro moitísimas, sí, outro Hoxe, outro día tiñamos moitísimas cousas, pero claro, empezaron a falar das súas cousas no patio e tal e cual, e ao final quedámonos sen nada. Que menos recrimines. No, está moi ben, está moi ben, está moi ben. Todo que non contamos. Sí, bueno, iso mellor era o máis interesante. Bueno, pero agora sí que damos a benvida a Pedro Pablo Alonso, unha das voces máis
importantes do deporte da Radio Deportiva en Galicia. Claro que sí. O director de O Contraataque, un home que leva moitos. Cantos anos levas no mundo do deporte? O sea, traballando, cobrando, cantos levas? Desde 2001. E sin cobrar. 2001. Sen cobrar. Se cobrar antes algo. Claro, no, pero digo cobrando. Desde Pero 20 anos de En carreira. 2001 empecé en Radio España, luego estuve en Radio Marca, y luego desde Radio España. 2002 Radio Galega. Sí. Sí, en Radio España, bien, sí. Pedro Pablo Con Pedro Parrado. Pablo Parrado, que foi unha das primeiras cousas que me dixo Pedro Pablo Parrado, creo que director do programa en Madrid, foi que dixo: non pode haber dous Pedro Pablos no meu programa. Como Mala hostia, e como te chamaba? Que- Amalia ou como era que Perico Alonso. Perico Alonso. Él nunca me deu paso como a Pedro Pablo Alonso, él Perico Alonso. Claro, é que tamén Non sabía pero, iso. pero aparte que me dixo a primeira reunión que tienen con él, non pode haber dous Pedro Pablos no meu programa. Tamén é mala hostia, porque Sí, que dous Pedro Pablos, cuidado, é mala sorte. Xa mala moita sorte. coi- Pero bueno, logo xa pasaches a Radio Marca e uns xa aí xa meses, foches, e non? logo Radio Galega xa 2002. Moi ben, 2002 empezaches en Radio Galega. Setembro 2002. Joa, setembro de 2002, case cumprindo. Bueno, agora xa estás cumprindo os 20 anos porque estamos en 2000. Eu estou en No, o mellor 2022. estamos nos 30. Bueno, claro, pero eu estou no 2022. Antes non podo estar, pero no 2022 sí. En fin, bueno, temos que dar as grazas a hoxe temos público. Unha persoa que se chama Nati que está connosco que pedimos Unha un valiente. forte aplauso. Gracias. Grande. Bravo. Sempre no noso Nati, equipo. di hola para que saiba xente que di hola. No, pero xa así No, hola claro, Juan Mal claro. na radio non Claro sai. que se che escoite. Hola, ves, Ahora- está ahora Nati. sí, ahora Está sí. Nati sufrindo, como que non en directo, que isto é como sufritores en casa do 1, 2, 3, pero Nati está aquí connosco. Bueno, E de espaldas, que Claro, Claro, dolorosa. encima, claro que nos está vendo de costas, imagínate. todo tempo véndonos de costas. Bueno, a nos non, a Fran e a min e a Pini, a nos venos de escorzo, Pero- que é un A Pini animal moi que se dá salta, moito, que no monte. se dá moito. De Pini tengo un bo plano. Sí, de Pini tengo bo plano. Tamén así, Sí, enfilado. o que pasa é que Pini está igual, sabes? Sí, eso Mires é como verdad. mires, el sempre está igual. Sí, é verdade. Non contamos o de estás igual. Non sei se imos facer fin de ano este ano ou se xa fixemos. Bueno, xa contaremos. Pois si o Pero mellor hai que- fixémolo. o mellor xa Xa, fixemos. xa non me acordo. Pero Fin de este ano ano chino. prometo que contamos iso de estás igual, que o ano pasado non pudemos contalo, e iso solamente se No, pode no, contar no, en no. fin de En ano. fin de Pero ano. non foi que non Ai, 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 non Fran, puidésemos contar. Foi Non que se quixo non se quiso contar. contar. Claro. No, sí que Pasouse por enriba así como daquela maneira. No, fixéronlle luz de gas a Pini para que non contase Iso é. Boa o sala de suceso. concertos, ademais, esa. Home, gustaba moito a la porta. Efectivamente. Barcelona, sí, señor, La luz de gas. porta, luz de gas. Que ben. Ves, todo deportivo, o bo do deporte é Son de as todo- salas de concertos. Sí, tamén. Sí. Pero o bo do deporte é que os protagonistas están vencellados con tantísimas cousas, é dicir, Iso era- ti Mira, comentas algo. É que ahora, espera, isto é un momento moi viejuno, pero falando de la porta en luz de gas, vendo esa imaxe dese home desatado, veume a imaxe un bico, un morreo entre Stoico E Koeman. e Koeman, os dous co base do cubata así, cando perdera a Liga Deportivo. O sea, Pero que antes non había reservados. Claro, pero estaban É que agora é desata- reservados, Pero estaban agora desatadísimos imposible. como la porta en luz de gas. Pero- Aquel home sudao. Antes saías por la noite a traballar. Claro, claro. Sí, claro, tamén che digo unha sabías cousa, cousas. antes non había nin Instagram nin nada, Tampouco, Era Por iso non había reservado. Claro, Que por certo, aproveito que non me lembrei de contalo na a semana, bueno, o programa anterior. Un dos meus primeiros traballos non remunerado, obviamente, foi na Radio Municipal de Arteixo, e un evento que vivín con moita paixón foi a narración do Teresa Herrera no que Rivaldo fichou polo Barcelona. Que foi o remate ao partido. Sí, exactamente. O clausulazo. Pois aí nos coincidiu a nos no creo que fora no hotel onde estaba aloxado o Atlético de Madrid. Estábamos estaba Lardín, me parece, Vieri, creo recordar, non lembro. Sí, E sí. xusto foi a noticia e foi como un bombazo eu con 17 anos cunha grabadora entrevistando a señores que ganaban millóns de pelas por xogar ao fútbol. E foi dos primeiros recordos que teño eu currando disto. Mira ti, Tamén. ao final todo conflúe. O comezo deportivo non é solamente de Pedro Pablo Alonso, senón tamén de Pepe Capelán, que comezou na radio e nos medios facendo deportes. Sí, Que ainda non- que vivía, non vivía Jesús Gil daquela, Sí, sí. Quero dicir, no, para que se faga a xente a idea que un dato que É damos. imperioso. foi o único partido no que no Deportivo xogaron o cuadrado máxico do Palmeiras, que era Que facía Flavio Carlos Conceição- Alberto, aquel adestrador que tiña. Sí, que era Flavio Conceição, Rivaldo, Yalmiña e Luisao. Luisao. Sí, que lle gustaba moito o arroz con bogavante. No, pero o cadrado eran Xogar Flavio. non, pero comer gustaballe. O cadrado en si eran Flavio Mauro Sí.
y Almiña Rivaldo. Sí. Luisao quedaba por diante. Sí, Luisao Era estaba. pentágono. Sí, Era pentágono. Luisao estaba. Ali no. Luisao, que na Radio Galega, na televisión de Galicia era Luisón. Luisón. Pero él. Igual que era Que fixo? Cocu. No, que No, fixo. Coquí. Bueno, eso. Cocu, No, Luis hai que sacar Berkleifer. o sombreiro Nos están polo. escuchando lingüistas a No, non se escrita ninguén. Está bendito porque os xornalistas deportivos da Radio Galega todos pronunciaban os nomes como se pronunciaban no seu idioma de orixe. No, por certo, hai que dicir que Luisón, Sí. antes de ser futbolista, fixo unha parella cómica con Codeso moi boa. Que isto é algo que mellor non sabe a xente, pero hai que dicilo todo. Bueno, imos, Eso vos balonmán tamén. sí, tamén. Son. mítico. Bueno, imos facer a xeración ao xerador de efemérides aleatorias. Bueno, hoxe empezamos Qué pouco me cronónicamente. gustaba a mí, qué poco me gustaba a mí. Luisón y Codeso. Luisón y Codeso, sí. Ti lembras que a película de Alex de la Iglesia, Muertos de Risa, Sí. un pouco de Langueta estaba baseado nas collejas que lle metía Sí, Luisón a efectivamente. Codeso nos seus números habituais nos anos 60-70. Alex de la Iglesia, a partir de aí, construiu os personaxes de A Wyoming que e de debo Segura. dicir, a que Era debo malísima dicir- película, ¿no? Non. A ver, que diga Dani que é o experto. Cosanos direi unha cousa. Obra maestra. Obra mestra. Eu direi unha Sí. cousa, Cosanos. Pareceme a mellor película deles da Iglesia, pero con diferencia. Eu solamente vi nos multicines É fantástica. E direi máis. Teño que dar yo- Probablemente con La Vaquilla, a Sí, película sí. que mellor fale das dúas Sí, Españas. é certo. Sí. É impresionante. Pero esto es en serio, ¿no? No, en serio, unha crónica Pedro. da transición. Neste momento Fernando RQR está nos mirando con ollos de cando No, un cuello pero- cando lle das No, largas na pero carretera. Despois Pero, vou a a ver, é casa, unha película- reviso, é unha revisito. película que Borra foi- y sala. Non faledes todos, sabes que se non parecemos Sálvame. É unha película que foi moi pouco valorada precisamente polos frontmans que tiña. Entón, o Claro. certo é que Gran Wyoming é segura. pasaron os anos e a revisas é unha película, pero, o sea, que brila en todos os aspectos e aparte sí que ten esa parte de crónica de España brutal, moi boa, e logo esta oda ás parellas cómicas en España que se levaban tan mal históricamente e que é como eu penso que é, de verdade, a súa mellor película, O Sí, sea, a súa mellor non sei porque a min gustame máis El Día de la Bestia, pero probablemente top 3 de Alex de la Iglesia, pero sen Sí, ninguna sí, dúbida, sen ninguna dúbida, dúbida. O que pasa é o que diste, vendeuse con eles dous cantando Me paso el día de juerga. Sí, Eso, es que a canción. claro, A canción. Era a canción. moi mal E promocionada. os DJs que puxeron en todos lados. Pero logo estaba este fantástico plano glorioso deles firmando autógrafos a rapaces que iba xirando a cámara e cando se miraban as costas mirábase todo o corpo devorado polos gusanos Sí. da envidia que tiñan o un do outro, non? Unha peli moi negra. moi negra. Bueno, Teño que darlle unha oportunidade. Sí, hai que volver. Ás veces, se non tens que pasar polo Twitch de Dani, Cine Manicomio, é certo que a ti vai che cadrar un pouco mal en Sí, directo, en porque, horas. En directo pero sí que logo en Twitch entras Cine Manicomio e ten unha cantidade de colaboradores Cine manicomio, perfecto. espectaculares. É fácil de Sí, non lembrarse. ten máis. Bueno, imos xerar unha data, veña que hai que temos Hai moita moita tela que prensa. cortar. Oye. Sí, dalle. É o día Oito. O día Bueno, 8. que vais. 8, mira, que ven, e imos ver que mes. Saneiro. No, novembro. Ay, perdón. Bueno, non pasa nada. Dous Pensei que veía xaneiros, dobre. Pensei que veía dobre. Claro, no. Pois imos ver que pasou un que día era? 8 de novembro. Oito de Sí. novembro. 8 de novembro. O famoso 8N. Mira ti, o que a vida, que bárbaro. Sí. 8 Sí, de porque- novembro, ti naciches ti, non? 8, ai non, 11, o día do San Martiño. O día do San Martiño, claro, así saiches. Moi ben. sí. Bueno, Por hai que dicir, Fran, que o Sí. 312º día do ano no calendario gregoriano. Gracias, Carlos. Un Bueno, apuntamento de fago. E, por exemplo, imos ver que pasaron moitas cousas Sí, que home. algunhas non Di teñen. algunha que non teña moito Pois No, que en Suecia ¿Eh? o exército danés realizou unha invasión e asasinou a 100 persoas. Ah, Isto non- bueno. esas 100 personas, a esas Cando 100 non había personas, ponte. Claro, non. Cando non había ponte. Que ese é o mérito de esa invasión. Pero, A ver, pero- Ollo Pini. Empero- Ollo Pini. o 8 de novembro de 1793, Cuidado. o ano ese. en París, Mhm. ábrese ao público o Museo do Louvre. Hola, la. Anda. Non ten sorriso hoxe, Pini. No, hoxe Pini. Non ten sorriso Pini hoxe. Cuidado, parece que están fora de xogo. É que eu estaba pensando en Gila cando tirei isto, Sí, sí. Pero, bueno, pois… A ver se va a estar guai, Esta vai estar reñida esa, Sí, sí. Bueno, a ver que nos Hai que pedir o comenta- VAR.
A ver que nos comenta O Museo do Louvre. o Museo do Louvre, a ver que nos comenta nesta efeméride Alejandro Martínez Pini. Grande Pini. Hipster. Vale. Algo xa argallou, Sí, sí, sí. Algo xa ten. Arañou aí uns segundiños. Eu deixe Esa- un tempiño para que reacciones. Xa ten o sorriso, xa afía o colmillo, xa, cuidado. Que nos podes contar disto? O Museo do Louvre ten pouca luz. Lúgubre. Bravo. Ben buscado, ben fiado. En Vigo había unha cousa que era cando falaban en castelán a xente visitabas baixos comerciais para alugar, cando estaba completamente baleiro. Eu fui a unha festa de fin de ano onde se. A sección de Pini, amigos. A máis dunha, a máis dunha. Pois digo que cando estaba así dicía, ¿cómo está? Está todo lóbrego. Usaban fatal la palabra lóbrego, Claro, pero home, en Vigo lóbrego era sí, que estaba pero sería mellor baleiro. decir diáfano. Claro, no, pero era lóbrego, todo lóbrego. Eu Bueno, teño moi que ben. dicir unha cousa, Carlos, Sí, que eu adiante. nunca dou apuntes de cine porque aquí son dos o que menos sabe de cine, claramente. Pero quero apuntar que a sección de Pini esta recordoume tanto a Shawshank Redemption, a Cadena Perpetua. Cando o home sale Sí. enmerdao ata arriba, Sí. arrastrándose Sí. pola. Ese era Pini e saíches Perfectamente. limpo Home. o outro lado. Home, non falla nunca. Limpo e libre. Bueno, Como limpo. decía Manolo Lama, es que Unha nunca bolsa. hace nada. Unha bolsa de plástico e xa está. Claro, Esa claro. merda, esa está. Que aparte logo unha ducha e punto. É o que hai. Bueno, imos Vaya, hoxe pilladesme comendo salgado. Vaya, Pepe. Como Mitchell. que non falamos de ninguna Como ministra nin nada. ¿No? Estamos falando de, bueno, para non meternos en máis leas, imos pasar a unha das seccións que máis nos gusta nesta 5G. É unha sección na que o gran Ferran Rodríguez ábrenos as portas de par en par do seu museo e rescata algunha desas figuras de coleccionista que ten na súa casa. Non sabemos que nos trae hoxe, A ver, pero eu como son cabezón trouxen dúas cousas. Eu sei que tú Pero espérate. nunca me deixas ensinar as Pero dúas. espera un momento, non podes falar disto porque temos que poñer a Sintonía, sintonía do Museo Mutante. Perdón. Coa flema británica habitual chega Fran Rodríguez a amosarnos o Museo Mutante de hoxe, a peza de museo que nos trae. Sí, sí. Que nos traes? Eu veño tuneado porque fixadevos que teño aquí unha sudadera. Sí, aquí está, veis? Universal Pictures. El hombre lobo. Wolf. Ah, Ok. pero tens que estirar de máis arriba. Si no, Entón, trouxen esta maravilla. Imos seguir un pouco. Se está poniendo voz de Gurruchaga. Sí, sí, sí. Es decir, sí. hola mi amor, el yo soy hombre tu lobo. A ver, Gurruchaga tiña que el temazo de Garras Humanas baseado nunha peli mítica. Sí, Bueno, coño. ves? Un peliculote, he de dicir. Bueno, pois aí vai, vou seguir co rollo este das Splash Dolls, pero atención a esta maravilla porque saiu así como fai 20 anos polo menos. Eu só fun capaz de conseguir este modelo, aínda que había outro fantástico que quedei coas ganas, pero fixadevos nesta maravilla. A ver. Imos ver que trae. Oh my god. Oh, un lobisome acaba de sacar, pero un lobisome tamaño king size. King chulo, size, King size é super deforme. Desto é dunha marca da que eu son moi fan, que é Sideshow Toys. Non é habitual que fixeran este tipo de figuras, pero daquela deulles por aí tiñan a licencia de Universal Monsters, que agora a ten NECA, que vai a sacar agora unha serie de figuras fantásticas, pero isto é unha auténtica xoia, é unha maravilla de figura. Espero que vos guste. Está moi ben. Está baseada na película original de Lon Chaney, no clásico da Universal de Lon Chaney. Henry Talbot era o protagonista. Wow, grandísimos coches. Efectivamente, meu pai tivo un Henry Talbot, Sí. pero non se transformaba. E recibe o mordisco, como todo o mundo sabe, dun licántropo e acaba convertíndose no lobisome. Agora é moi interesante porque Ryan Gosling está
preparando unha actualización De- do mito do Hombre Lobo, que é unha película que, polo que parece, técnicamente promete, porque a xente que está implicada é xente boa. Así que vou facer a ronda para que Sí. todos podades escoller o... Aparte, é como. Ollo que ten as patas como as tiña Lon Chaney na película original, que eran unhas patas moi características, e andaba sobre as puntas dos Non, pés. non sente as pernas, ademais, porque son así como de. Ten aramio dentro. Son como de mentira. Sí, Ten aramio, sí, ten son- aramio. Ten Para mí, aramio dentro, pero Home Lobo sempre será, é que claro, eu tiro para os meus pros deportes. Aquela peli que había que era Teen Wolf. Maravilloso. Que era o actor clasicazo. que era un mítico, que foi un mítico. Michael J. J. Fox. Michael J. Fox era Teen Wolf, no sei o mellor momento. No sé, ademais. yo no momento, Sí, Teen sí, Wolf, sí. Sí, que sí, se lo daba sí, baloncesto. se lo daba quiero baloncesto. E non lle temblaba o pulso para tirar, Quiero Había- preguntar Qué mala siempre, Pepe. No, é un Qué mala baba. Quiero preguntar a Fran se él está tan a favor como a eu de Paul Naschy Con mochila. que outro día metíme en unha discusión en redes sociais porque eu defendo moito La noche de Valpurgis. Sí, sí, É unha gran película. Ti sabes que eu, fíxate, nos meus primeiros anos, os primeiros anos que pasei en Madrid facendo unha reportaxe, acabamos nun gimnasio que non tiña nada que ver con todo isto, e ali atopeime ao mesmísimo Paul Naschy. Sí. Tiven o placer de falar con el un rato e de saudalo porque pareceu un momento irrepetible. E xa daquela estaba vivindo nunha pensión. Paul Naschy para min é unha das maiores injustizas que hai no cine español, porque é un actor que en Estados Unidos ten bustos, quero dicir, hai merchandising das películas de Paul Naschy, e aquí é unha persoa que acabou vivindo nunha pensión morrendo malamente. A mí si hay algo que me parece espectacular de Paul Naschy, non solamente como actor, sino como persoa, é que era un tipo que, como ben di Fran, se fose americano estaría reverenciado por toda a industria, tería, bueno, de salas en Hollywood, de museos e tal. Era un tipo que era tan humilde que era quen de rirse de sí mesmo, interpretando o papel que tanta sona lle dera e que tanto medo causou na película que era de Regaliz, Buenas noches, señor monstruo. Efectivamente. Que foi quen de o mesmo papel que o fixo que o catapultou, Sí, ¿no? sí, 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 sí. Pois foi quen de rirse de sí mesmo. E a min iso pareceme unha dos momentos de humildade currando máis grandes que coñezo. Creo que tamén saíra en Aquí huele a muerto. Sí, sí, sí. Pode ser, sí, Ela tamén. aparecía moitas, pero Aquí la muerte era de martes 3. tamén é moi Pois eu interesante. non sido, que máis era o- máis Sí, algo sí. máis algo das películas Vas a decir que aquí Mula muerto tamén era clásicas de Boísima. Tamén. Masterpiece. Masterpiece. Peace. máis algo das películas clásicas que fixo como Home Lobo, tamén tiña outra faceta máis centrada na España negra, fixo moitas películas que recreaban crímenes moi famosos da España negra, e arriscou incluso políticamente facendo unha película que se titulaba moi capciosamente El francotirador. E que falaba dun asasino que intentaba matar a Franco, todo isto en tempo de Franco. Pero historia real. Sí, non, era un guión de él, pero quero dicir, él como artista tomou esa decisión, fixo esa película que foi moi polémica no seu tempo. Queredes que lle deixe a Fran sacar por os- favor. por supuesto. Sí, Por favor. Sí, sí. Despois do Home Lobo, que está bonito. Que está moi chulo, está moi Sí. chulo. Ademais este tamén podía ser un Teen Wolf porque leva mochila posta Este- e pode ir ao instituto. Esto Sí, total. Sí, para deixar aos cubatas. Ten para poñer un cubata, un cubata. Pero a ver, é que isto levo tempo querendo sacalo, pero que Bueno, Sí, atención. saca. Aí vai, Oxe, Aí vai. sí, a ver, hoxe sí. Aí vai porque Eu creo esto que é máis importante que digas dedicándote esas cousas. eu penso que empecéi, bueno, ti sabías que Que eres friki toda a eu xa vida. tiña Sí, colección. Ti sabías que eu era rarito Pero xa daquela, esta sabes? figura, pois polo menos debo tela dende, pois non sei, saliu fai 20 anos, tío, 20 anos, sí. 20 anos, Fácilmente. Xa teño pezas desa aí, Pois desa. para ter 20 anos está obviamente ben. como bo coleccionista, Sí, moi ben conservada. coidada. Está ben. Bueno, aí vai, porque este A ver. é un momento que nos vai a levar directamente aos quioscos da nosa infancia. Madre mía. Vai a A sacar super- unha super pop, No, no, vale. A Playboy. Atención, A atención, Playboy. ben. A Playboy.
Árabes Un beduínos. sobre Sí, auténtico señor. daqueles exércitos que Sí. comprábamos nos kioscos de soldaditos de plástico. Madre Neste mía, caso, chaval. Qué barbaridad. Árabes beduínos. original de árabes beduinos. Vamos a sacar un primeiro plano, porque este sí que. Mira, Es sin ahí está. abrir, claro. Sí, sí, claro, está sin abrir. Bueno, Fernando Requerre está flipando. Cinco- porque, Porque sabes que son de 5 pesetas, de ¿no? mom- Pues eran caros estes, Xa. para a época. 5 pesetas, Eu Eu- soldadito mólame, entón aquí dentro, Aquí No, entro. ¿sabes qué pasa? Que estas eran figuras de plástico pequeñiñas que estaban que había que troquelar porque estaban unidas por unha fila de plástico, claro, o mellor traían, pois, non sei, 10 ou Sí. 15 bonecos. E ti montabas o teu rollo. Aparte eran coleccionables. O bo que tiñan estas cousas é que se podían coleccionar perfectamente de todos os tipos. Claro. Había árabes que non o beduínos, podemos- De todas as e etnias. despois había Amosaríamos, comando, Fernando, tal. pero non o podemos Qué bonita abrir. esta É sección. unha reliquia, Eu- é unha reliquia. eu- Non a podemos abrir. Anos máis Non hai que tarde. velo así. O mellor dentro hai palillos. Anos máis tarde eu mercábaos preto da tua casa, ademais, Carlos. Sí, pero por un 10 kiosco que había ali, pero no, por 10 pesetas, por 10 Pero acordadevos que daquela se había unha primeira action hero ou action figure que era Mira. o Montamán, O Montamán, sí. Chicos, las cruzadas. que era un corpo que montabas así de plástico e tiña un melón. O Montamán tiña unha cabeza Porque ao desproporcionadísima. mellor fixerono por separado. Non, era unha sabes, cuestión- encargaron yo corpo a un, a cabeza a outro, Era era un como un lío. Eu Funko. penso que era unha cuestión de moldes, de que sacaron tantas veces ese boneco nos moldes que os rasgos e todo estaban xa comidos, non había a tecnoloxía que hai agora para... Estou falando para xente dunha época que moitos deles máis menos Somos tentamos. coetáneos aquí, case todos. Sí, menos el Requerre que é o máis millennial. Pero millennial. é millennial, ele é millennial. Os comandos de choque, Segunda Guerra Mundial. Eu lembro que nos quioscos eu tiña un ao lado da casa que era o quiosco de Marina, eu vivía ali no cruce de Choróns en Sí, Vigo. home, e había a Marina, que sí, había home. Vivías a lo de Frank, entonces. Sí, sí, correctamente, sí, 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 o sí. quiosco de Marina. Había unha característica, pero como quioscos de Marina, ese era o meu, pero había Había espallados moitísimos. por toda Galicia moitísimos. E se había algo que era moi característico da época, era que ademais de mercar o xornal, tabaco como Sí. se podía mercar Pitillos sueltos, soltos, pitillos soltos. Pitillos sueltos. revistas, había dúas cousas que eran moi características dunha certa época, que era mercar figuras como esta que trouxo Frank, que se vendían de moitos Moitísimos. etnias, de moitas clases, Moitísimos. e cambiar as famosas novelas de vaqueiros, Sí. casi todas de Estefanía, que era, aparte, ocupaban, polo menos en moitísimos quioscos que estaban en baixos de edificios, lembrades Sempre, aqueles quioscos sempre. que estaban portal. É que no non, portal. non había ninguna novela desas que non estivese amarela. Correcto, porque Nunca vi unha que non Pues fose esas amarela. fabricaban así, Colección era- ardilla. Colección Colección ardilla. Ardilla. pois, home, cantísima xente daquela época e xente maior, iso fixo moitísimo por a afección á lectura Sí. de moitísima xente que o mellor dende un punto de vista de nivel social ou de o mellor non se chegarían desa maneira a lectura como Canto grazas valía? Eu aínda Eran ten- cinco pelas, creo 5 que pesetas a cinco novela. pelas cambiabas, porque ademais Sí. era como que deixabas un pouso, Tan barato. un depósito, Sí, deixabas, despois dabas unha e collías outra. Claro, ti puñas un depósito que eran 5 ou 10 pesetas e logo ías cambiando. A ver. Ti collías unha e logo devolvías, Era tipo como- biblioteca. Como ir á biblioteca, pero E sin que ir. logo perdeuse moito, pero a figura do quiosquero ou a quiosquera era unha figura importante coa que tiñas un No trato, barrio. ela sabía dos teus gustos, facía este tipo de cousas, non? Facilitaba todo este tipo de intercambios, pero eu sempre lembro que, claro, o quiosqueiro sabía quen eran os seus clientes habituais, os rapaces que iban á tenda. Quen lle roubaba o periódico. Quen lle roubaba o E as periódico. e as Sabía gominolas, perfectamente. e as gominolas que había tamén daquela, Tamén. O que, Era- o que compraba tabaco pa seu pai. Sí. Eu Bueno, aínda teño moitas novelas esas na casa, se queredes nunas semanas Sí, traio traio. Pois algunhas. iso estaría Sí, sí. guai, para Sí, sí, lembrar. pois traio. Fai un club de lectura, que tiñan que ler unha. No, pero 5 pesetas aquí e imos A 5 cambiando. pesetas sería leen. maravilloso velas. Estos por 5 pesetas leen. teño bastantes. Ademais había isto era así na época, os señores cambiaban as de Marcial Lafuente Estefanía e as señoras cambiaban as de Corín Tellado. Corín porque Tellado. eran- eran as dúas. Esa división está tamén nos sobres que nos trouxo. Tamén nos trouxo que había- Fran. Detrás veñen a colección Sí, de sí. homes e de mulleres. E de mulleres levábase moito aquelas mariquitillas que que eran Pa poñerlle recortables, vestidos, poñerlle sí. vestidos. Ay, bueno. Era a vida que vivimos. Sí. Bueno, grazas, Fran, por Nada, retrotraernos nada. a esas épocas.
Un placer, un placer. E agora, amigos e amigas, chega o momento que todos estábamos agardando. Ahora sí. Agora sí. A partir deste momento non miro para Fernando. No, Agora sí, Carlos. e aparte con polémica, porque temos que arranxar unha cousa de hai uns episodios cando estive aquí Alberto Cuña. Pero disto todo falaremos en canto escoitemos a sintonía do concurso da 5G. Aí estamos, aí. Como que non presenta? ¡A concurso 5G! ¡Bravo! Agora, con máis explicacións. Xa dixen que fago concursos exclusivamente para poñer estas sintonías. que me gusta. Hoxe temos un concursante, terceiro concursante da serie, o gran Pedro Pablo Alonso. ¡Venga! Imos, a ver. Como falla a avioneta. Imos xogar antes de nada. Que eu teño moita experiencia en concursos. Por iso, sí? Eu fun o 50%. Ti fuches o de É certo, Pedro, é certo. Gañei 240.000 pesetas. Bueno. Estiven entre o límite da normalidade e a non normalidade. Para que logo falen de Aí. jesuitas, pero qué buena educación nos dieron. Se temos tempo un día falamos das preguntas que me fixeron. Sí, bueno, a ver se temos tempo a semana no vindeiro episodio, pero imos xogar. Veña. Este concurso antes de que comecemos a explicar, teño que facer unha fe de ratas. A ver. Non é unha fe de ratas exactamente, senón que aconteceu unha resposta No. concurso No. de Alberto Cuña Non pode ser. da que eu tiña unha resposta correcta, pero el tamén. Como? Sí, A porque duplicidade de claro, porque a pregunta Era era a pregunta do Recurriu. Doppelganger. Cuña recurriu. Home, Cuña chegou- recurriu ao Tribunal Supremo. acabamos Era a pregunta o, de Rodinger. sí, acabamos o programa e chegoume Cabreouse. un Cabreouse. WhatsApp dicindo, espérate un momento que ¿Cómo se puxo Alberto? Un WhatsApp. ¿Cómo se As puxo? súas Houve que posibles. agarralo, As súas Alberto. estiven falando mi madre. cos servicios jurídicos. Houve como se din full, houve tangana. Houbo simplemente reclamación. No, eso Chegou Hubo a bar, casa, hubo abriu bar. a E larulla. aparte houbo outro erro pola miña parte. Hubo bar. Na explicación non sería, No, na Carlos. explicación non foi na suma, que eu son de ciencias. Non son de ciencias, son de letras ou de vogais, entón trabúcome. Que acadou na primeira proba 8 puntos, eu automáticamente despois cando dei paso á segunda proba Vai, Sánchez, yo. dixen 11, ten 11 puntos e regaleille 3 pola cara. E protestou por eso. No, Coroso, Espera, como. espera, no. Claro, como. Que No, rigoroso, no, é como no, cando vas a recurrir ao exame e saes con peor nota. Non, agardade. Oilo. Iso non o sabía él. Deixádeme falar. Iso non o sabía él. Isto, despois, escoitando o programa, de volta, deime de conta. Entón, hai 3 puntos menos dos 31 que conseguiu, Sí. son 28. Pero Pero, na pregunta que la de historia, na que había que ordenar Sí. cronolóxicamente As guerras. guerras do século XX, Sí. vale, había unha que era a Guerra Civil Paraguaya, Sí. que segundo nos ¿Para qué? estaba paraguayo para hacerla feliz, que decían típico. Vengo a pedirle la mano de su hija para hacerla feliz. Decían ¿Para así, paraguayo. Entón, na Guerra Civil Paraguaya, vale, eu dixen que estaba despois da Primeira Guerra Mundial, porque efectivamente houve unha Guerra Civil Paraguaya despois da Primeira Guerra Mundial, pero é que resulta que consultando tamén houve unha Guerra Civil Paraguaya antes da Primeira Guerra Mundial. Pero foi guerra ou foi revolta? A ver, No, porque- foi unha guerra. Eso é Entón, moi importante. Moi Entón, importante. para- Pois a revolta non. Claro que no. para dos facelo primos. curto, en esa pregunta na que A ver Alberto- cantos puntos ten Alberto. Alberto tiña 6 puntos apostados, hai que sumarlos, e sumados os 28 que tiña, Alberto Cuña ten 34 puntos. Bravo, bravo. En que outro programa se fala da Guerra Civil Paraguaya? Para que? Como que non? En Paraguay. Bueno, imos a primeira. A ver, Venga. quedou, Imos a primeira parte. quedou un pouco factura da luz, a explicación. Sí, bueno, chico, é que o que hai, é que era complicado. Era complicado, deixarme en paz, Non empecemos con tiranteces. Imos coa primeira proba. A primeira proba é a reviravolta, é para acumular puntos. Sí. Vouche facer unhas preguntas que tes que contestar mal, pero Vale. que teñan xeito. Se pregunto como te chamas, podes dicirme Pepe,
pero non podes dicirme zapato, vale? Ese é o concepto. Ten que ter sentido co que preguntamos. Ok. Tes 30 segundos, ti tira 30. 30 segundos, ti tira pa diante, porque imos contar as que respondas mal e despois A facemos ver, agora reconto. respondo mal. Agora respondes mal en Veña, canto pois. diga tempo, vale? Veña. Entón, imos ver se Alejandro Martínez Pini está preparado. Pedro Pablo Alonso preparado. Sí. Pois a reviravolta comeza xa. Cantas cordas ten un violín. 47. O violín é un instrumento de corda. Claramente, sí. A batería é un instrumento de corda. Sí. Dime un instrumento de vento. Guitarra. Quen é o cantante dos Rolling Stones? John Lennon. Que nacionalidade ten Mick Jagger? Neozelandés. En que continente está Inglaterra? África. Por que letra comeza Europa? Pola A. E América? Pola E. Cantos estados ten Estados Unidos? 148. Entrou tempo. Moi ben, moi ben. Bueno, o violín, Fallei o violín sí que é un Ben, instrumento de ben, ben. corda. Un aplauso porque ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 respostas correctas. Moi Pedro ben, Pablo. moi ben. O violín, E a mellor interpretación de resposta por lo que vai de unha entonación moi ben, Pedro. Bueno, creo que o récord, porque polo de agora 8 foi o máximo que conseguiron os dous participantes anteriores. Tes 9 e agora imos xogar na segunda parte, Veña. porque a segunda parte do programa é aposta pola suma. Dalle aí, Pini, veña. Aposta pola suma. Temos 5 preguntas nesta segunda parte do concurso. 5 preguntas que che vamos formular. Vale, ti que vas ter que responder. En realidade hai 6 categorías, porque en cada un destes sobres. Esto é espectáculos, ¿no? Claro. Vamos a espectáculos. Bueno, xa veremos. Hai unha categoría. Deixa que explique Pedro Pablo, deixa que explique el hombre. Él explica moi ben, deixa explicar a el hombre. Sí, Pedro Pablo, aparte, deixa- este momento Pero que- eu solamente pido que Rosas ese espectáculo. Bueno, xa veremos o que é a Rosa, hai que pedir. Está explicando genial. Mira, Que está entendendo todo o mundo. hoxe temos estas, hai categorías, obviamente hai temáticas en cada un dos sobres. Laranja Deportes. Laranxa Nada, non mo Deportes. deixa. Dalle. Vaiche mutear. Bueno. A mí xa me pasou, xa me teñen muteado Mutea a menos. Fernando Requerre menos por que iso. muteado. Xa quixerades en jesuitas profesores como vais explicando cousas. O rollo que tes diante túa os puntos que podes apostar para cada temática que Veña. che propoña. Vale. 2, 4, 6, 8, 10. Unha vez que apostes un deles, damos ya a volta e quedan os restantes, vale? Vale, ok. Se acertas, sumamos, se non, pois nada, perdes eses puntos, vale? Restamos. Non restamos, perdes Ah, os puntos. quedo sen Solamente sumamos. Vale. Imos comezar. Se hai unha delas que non che convence, podes desbotar a que menos O che comodín do guste. público. Correcto, e faríamos as que queden, vale? Imos aló, veña, que sobre queres para comezar? O Rosa. O Rosa. Espectáculos. Espectáculos. O Rosa, espectáculos di. Bueno, imos ver a nosa azafata Fran Rodríguez que le Deportes. Bueno, deportes. o sea, trivial para daltónicos. 10 puntos. Bueno, 10 claro, puntos. claro. Ahí Hombre, está. Home, non, claro. Por aí, claro. Darlle polo pago del, claro. E vou fallar, que é o jodido. Pero 10 puntos. Bueno, tiveche sorte, porque tiñas todas as puntuacións enriba da mesa e tocouche de primeiras deportes. 10 puntos que aposta Pedro Pablo Alonso e a pregunta é. E agora silencio polo momento no resto do equipo. Pero esta teño que dicila de verdade, ¿no? Sí, esta non é mal. Esta puntúa só ben. Vale. Que dous equipos se enfrontaron na final do Mundial de Italia 90. E cal foi o resultado? Alemania 1, Argentina 0. ¡Es correcto! ¡Sí, señor! ¡Qué crack! ¡Bravo! 10 puntos máis para Pedro Pablo Alonso. Ahí estamos. Era moi fácil. Moi ben, moi ben. Era moi fácil. Bueno, Que eu son de Maradona. Sabes, sí, sabes. Mirad aquí. Acórdome Maradona chorando. E os Oasis, Que boa mistura. Que, Bueno, que, pero- que imaxe, Maradona chorando Vaya noite. na final dese mundial, verdade? Sí, Joder, que insultando a xente que apupaba o Extrañame, vime. extrañame, Que apupaba o vime. Maradona. Un respeto con Diego, un respeto. Ten Bueno. boa pinta esta serie que sacaron ahora ou que están Sí, por sacar de Maradona. ainda non a vi, non, sacaron esta semana. Nada. Bueno, como estamos no podcast, sacaron hai meses. Fai meses xa. Nun tempo indeterminado. Bueno, temos xa 19 puntos e quedan aínda estas cores. Temos azul, amarelo, mourado, Naranja, negro. que deportes. Laranxa.
Se che digo que deportes non vai ser, pero a ver vaya que espectáculo. Pero as cores ten que ir con trivial de toda a vida. Pues isto é un trivial para daltónicos. a ver, imos ver que categoría temos. Matemáticas. Oh, aí fallei no 50 por 15. Sí? Sí? Pero, bueno, logo… Se non che Pasa páxina, Pedro. lembra que se non che gusta podes desbotala e quedas cos 4 sobres Pero que despois que te la pregunta ou agora? No, hai que decidir antes. Matemáticas fora, que a min… Matemáticas fora. Eu non se celebran… Eu estou con Pedro totalmente. Se celebran Pini e Fran, a min Dorinda, Dorinda. pero fora en física, química e matemáticas. Un día que fixo 40 copias, éramos 41 alumnos, dixo, a ti non che dou que total vas de saelo en blanco. Bueno, Perdón, pois Pedro, eu tamén sufrín esa… Éramos 42, Sí, éramos eu 42. penso E pasto, que… e pasto. Bueno, era terrible. Bueno, deixou uno en branco agora Pedro Pablo Alonso. Sí, Tens sí, que sí. escoller outro, Geografía e historia. o azul. El vai xogando trivial, nos imos a noso rollo, ya sabemos que pasa. E que parece fatal que sea trivial. Himnos. Himnos. Bueno, pois esta pregunta, cantos puntiños temos para himnos? Atención que non vai coller dous, Ou si? Veña, dous. Vai coller dous. 2 puntos en xogo, aquí están, 2 puntos. E temos que escoitar o seguinte, dalle Pini. Hai un momento que parece que digo rumoroso, sí, tal cual, pero tal cual, non é. Vale. Francia. Non te preocupes porque nestas tes opcións. Ah, vale. Tamén che digo, Francia non está. perdías 2 puntos, pero rápido. Joder, A que A país? Marsellesa tamén, claro. Non, nin é o himno galego agochado. A que país país? pertence Veña. este himno e as opcións son Argentina, Chile, Colombia. Argentina. Lanzaste, Sí, porque non o sei, é a primeira, Argentina. Argentina. O sea, Pode aquí ser, ti isto que escoitamos, vale? So, Argentina, Sí, Argentina, non vou cambiar. non vas cambiar. Argentina. Non vou a abrir rolda de consulta ni nada. Argentina. Argentina. Non quere? Pepe, di Argentina. Veña, axúdame, Pepe. Argentina. Non vas cambiar, dixeches? Ou que? Como eu conto? Depende, vamos a ver, puedo cambiar tamén. un tío cambia cando pode cambiar e cando non pode cambiar. Puedo cambiar. Abrimos rolda de Sí, consulta. é comunitario o concurso. Comunitario no, porque non son comunitarios. Non son comunitarios, son non comunitarios. Aparte saberá él que non hai problema no fútbol. Fíome Non comunitarios. de Pepe. No, pero a mí se chego, o sea, Bla, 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 bla. Argentina se chego que non me sona, pero ni de, vamos. Pero ni non de- ves a Maradona dicindo fillos de puta e tal. No, mira, cantando todo, viste, no sé qué. Pero hoy no argentino está en letra, ¿no? Este tamén, ¿no? No, Ah, yo creo que no. Pode ser instrumental Claro. independentemente, Ter letra. Pode ter letra, este Ese himno. é como un dúo que había na miña parroquia, un dúo musical que había, que era o dúo Omega, Manolo e Manola, que cando tocaban así cancións instrumentais, no sé, lis poñía instrumental. Eso é verdad. O sea, Paquito el chocolatero, instrumental. Pois esta pode ser instrumental ou non. A min a Argentina non me Al- sona. Vale, que Alguén non é quere- Argentina e Chile. Bueno, aí ao mellor xa cho compro máis. Buah. Que? Chile, como é? Chile, Argentina ou? Colombia. A Colombia teña que ser algo máis… No, Hai Non que tes que eu- ir a chapela, Ah, máis salsiña. Sí. Eu non sei que dicir, pero eu vivín con argentinos e con chilenos. sí. Teño como un pálpito, pero que en ningún momento quero perjudicar a Pedro. Entón, non sei que dicir, A ver, A ver, Dani. Non, ni idea. Eu estou agora abraiado con viveches, pero poñía no himno polas mañás. No, pero algunha noite nostálgica. chapa che deron. Algunha noite Pero sería un nostálgica día. de borracheira, seguramente, sonou algún deses himnos. Claro. E non sei por que eu teño E ti na sacaste cabeza- soino galego. É que non sei por é que non quero dicilo, Bueno, temos que Veña. responder. Morremos coas nosas. Argentina. venga. Argentina. Sin total son 2 puntos, home, que total tanta historia para 2 puntiños, home. Saquei 10. Tanta Pois leria. só
Colombia. Pero Colombia esperaba algo máis. Claro. Ay, mira, remataba o hino, remataba o hino perfecto. Claro. Mira, dixemos Claro. Colombia. Pensei que Colombia Claro. que iba a falar algo de Pablo Escobar ou algo de Claro, No, claro. eu pensei que Vallenato. pensei que era máis Chile, Máis Chile, ¿no? Sí, Bueno, sí. pois sí. Chile non era tampouco, Colombia quedan Xusto Qué iba a mago, dicilo. qué mago, Xusto sí. iba a dicilo, Sí. Colombia. Queda- Pero claro. queda mentres escoitamos a nosa sintonía do concurso por detrás estemos aínda 3 cores Historia. amarelo historia que el vaya ao seu vaya ao seu rollo, E si coincide unha, imagínate. A ver se coincide. Música. Música Música 6. Veña, vamos. 6 puntos para música. A ver. Pois que imos unha canción escoitar- que tiene que decir de quen é, ¿no? Imos escoitar, imos escoitar algo e logo xa te Deixa diré. explicar o concurso, Pedro Pablo, por favor. Agora esto- é outro himno que música. Iso sería outra. Oiches, Dani, sabes que o pensei, ¿no? Pero no. Imos escoitar isto que é moi coñecido. Hai opcións. Xa sei. Claro. Solo Solo podo pensar nuns fieitos. Sí, tamén todo Millán Salcedo. O que queda aí, Atina. Hai opcións, ¿no? Sí, antes deberías saber a pregunta. A ver, veña. A que álbum pertence este tema de Tina Turner? Oh. E as opcións son Simply the best. Private Dancer 1984, Demasiado. Break Every Rule 1986, Foreign Affairs 1989. Pini sábeo. Eu diría que 1989, pero porque eu lembro desta canción e no 89 tería 13 anos. Pini soe ser un bo amuleto. Sí, é verdade, é verdade. 89, non, Pini? Eu penso que sí. 89 máis que nada A ver, por idade, o que está claro que é bastante posterior a Private Dancer, ¿no? Sí. O que hai que seguro que pensar no. tamén é que foi 80. unha canción imitada polos martes Sí, e 13, sí, cando sí. os martes e 13 estaban no máis El alto. fin de ano. É un temazo, Claro. A ver, dalle un pouco. Mellor interpretación, 89, mellor interpretación a de Millán Salcedo que a de Tina Turner. Bueno, entón A ver, que álbum me dixemos Private Dancer No, ese- 1984, Break Every Rule 1986, Foreign Affairs 89, ¿no? 1989. Vou con esa, a Máis que tope. nada porque lembrame como Eu vou con esa a tope, sobre 89. todo por martes e 13 porque É que a teño min o lembranzas segundo- de eso. A mí o segundo Sí. disco non me sona, tío. Non o teño situado. sí que digo que os tres son Álbuns de discos Tina Turner, reais de sí. Tina Sí, Turner sí, e os sí, anos sí, son os que Tensela na casa, sí. Sí, non estás facendo quedou trampas. con unha É un copia. detalle da túa parte. E ten de verbatim tamén, e de Sí, máis ten moito, ten Eu moito. non sei se este dato é importante, pero eu lembro que na portada onde saía esta canción, ela estaba como apoiada nunha parede blanca, como mirando un pouco hacia arriba. Era unha portada así particular. Bueno, Bueno. 89, veña. 89, correcto, sí señor. ¡Bravo! Ahí, hombre, claro que sí. 25 puntos para Pedro Pablo Alonso. Aquí, despois deste Alonso, viña un aplauso. ¡Bravo! Bueno, quedanche 8 e 4 puntos. Veña. E hai Este non sei de que son, porque estos no trivial non sai. Claro. Unha é de pompas fúnebres. o negro e o mourado. Cal queres? Mourado. O Lila, mourado. lila. Eu sempre digo lila. Lila. Cine. Cine. Oh, Veña. Bota Cine. 8 porque te 8 puntos porque está Dani. Claro. Dani, botas nunha man, ¿no? Sí, no, Fran. son dous grandes zoófilos. 8 puntos. Veña, 8. 8 puntos. 8. A ver. Está pelexeando polos 33 de acertar Ai, e ainda lle quedan 4 puntos. A idade ¿vale? de Cristo menos un mes. Efectivamente. Pois imos escoitar isto e agora sí que creo que tedes que escoitalo A ver. atentamente. Dalle, Pini.
Braveheart, Michael Collins, unha cousa extra. A pregunta é Roy. a pregunta é a seguinte: a que película pertence este tema principal da banda sonora? Aquí podo axudar eu, Non digo. A ver. Non hai opcións. No. Eu podo axudar a Pedro Pablo. Braveheart, non. Isto é Braveheart. Eu creo que Braveheart. Eu diría Michael Braveheart. Collins sería outra que Eu tiña diría na cabeza. Braveheart. Rob Roy tamén. Rob anda por aí. Rob Roy. Dame un pouco de medo que seña. É que é moi- sexa en el nombre del padre. No. No, Isto é- no. Braveheart, eu creo que Eu. Braveheart. Fer, Hombre, que el padre di? xa Eu diría Braveheart, pero A ver, non me metades medo. Non sei. Eu, na miña boda, salín con esta canción. Era, como non os Y era saibas ti. Braveheart. Home, pa matarte. Quiero dejar ollo que puedo fallar porque No, Claro, es que claro. fallas, Oye, es que porque se non fallas. sei se me casei. No, ollo que dixo que No, Martes y 13 Estás que arriscando Miguel moito, Salcedo Fer. e José Mayuste eran cruz y raya. Cando echo voto por fora, alío sempre. Fer, Pero eu diría Fer, Braveheart. aquíétense criaturas. Eu diría Braveheart. A ver, dalle un pouco de. Eu sempre son da primeira. No, Precisamos Braveheart. precisamos unha resposta Braveheart. que te escoitemos ben, Braveheart. que non haxa dúbidas porque é correcto. Sí, ¡Bravo, señor. bravo! O cinéfilo, a de cine quen acertou. Eu. Sumámoslle Dani, 8 puntos Dani, co que fan 33 puntos para Pedro Bravo, Pablo bravo, Alonso. bravo. Bravo. Bueno, Brave de Hard. Pedro, quédache 4 o negro. O negro, que vai ser? Pois non o sei, agora imos velo. Ciencias. Ciencias. Son de letras. Bueno, pero Pini sabe moito de 4 ciencia. puntos. Que me debo pai Azpeitia. A pregunta é a seguinte: a columna situada máis á dereita da táboa periódica dos elementos Home, joder. pertence a metais alcalinos, halóxenos, No, Gases gases nobles, joder. gases nobres, Hombre. Gases nobles. Joder. Gases nobles. Gases nobles. A tope cos gases nobres, tío. nobles, Sí, hombre. Eu de outra cousa, no, pero Sí. de gases nobles. Gases nobles. Eu de gases, sí. tiña que contestar Gases era antes de nobres. non abrimos aínda, Gases pero nobles. bueno. Xenón, Radón. Sí, hombre, Javi Bayo está moi orgulloso de nós, imos dicir gases nobles. É correcto, sí. ¡Vamos! O total. Fai un total esta resposta de 37 puntos para Pedro Pablo Alonso. ¡Qué ben! Muy bien. Con isto temos que ir rematando. Estivo connosco Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. Bravo. Pepe Capelán, Fernando RQR, Fran Rodríguez na dirección de contidos. Pedro Pablo Alonso, estás en cabeza do noso concurso. Veña. Muy E ben. isto, A Final Four total. a final de tempada temos unha final entre os Sí, que sí, sí. é premio, Eu veño. Se chegas, se manteses a puntuación. Nos imos marchar cunha canción dese novo Sí. disco de Ari Magritte, como Ai, no sí. episodio pasado, que está presentando Oráculo, o último que acaba de sacar, e que hai 3 anos veu tocar un tema que está nese disco, pero por vir o noso programa, xa non lo contará ela, fixo unha versión en galego. É a que imos escoitar agora. Entón, o tema original era Color Relámpago e hoxe escoitamos con Ari Magritte Color do Lóstrego. Un forte aplauso. Bravo. Alborexamos mirando ao sol. Na costa oeste vívese mellor, pero o ceo se tinguiu da color do Lóstrego. Non agardaba aquela aliñación, dimensionaches aquela cor e a mensaxe de atención. Isto non é amor. Naciches canción, chorachesme un río, era martes. Chegaches despois, saiu o sol en Rianxo, eu saín buscarte. Xogache a traizón, o taboleiro xa estaba da color do Lóstrego. Pasaron días de xogo e ron, pares impares o crupier nin se achegou, unha valla ao pescozo fundido a vermello. Non agardabas esa aliñación, eu che
ensinei o que non sei nin eu. A mensaxe clara é unha traizón. Na dicha canción negociamos todo a base de puñais. Chegache despois, preguntaches a hora, dixen que eran martes. Chegache despois, o taboleiro xa estaba de color do lóstrego. O vampiro da tua inspiración volveuse tolo, cometeu o erro, parar coa man un disparo de balas de prata. Na dicha canción chorachesme un río, era martes. Chegache despois, preguntaches a hora, eu saín buscarte. Con a inspiración o ceo se